O Concello de Pontevedra refórzase para seguir adiante coa batalla xudicial aberta contra Ence. Contarán cos servizos do bufete madrileño CCS Abogados, un equipo de letrados liderados polo exministro de Xustiza de José Luis Rodríguez Zapatero, Francisco Caamaño. O equipo xurídico do Concello considerou que estes procesos xudiciais son altamente especializados, requiren experiencia, moverse moi ben a certos niveis. Todos estes abogados estuveron con cargos tanto na Audiencia como no Tribunal Supremo como no Tribunal Constitucional e, polo tanto, saben de que estamos falando. Obviamente, hubo contactos con este proceso lles interesa porque creen que hai, de alguma maneira, hai partido, non? Segundo Fernández Lores, foi a propia asesoría xurídica do Concello a que recomendou a contratación deste equipo. Encargaránse da nova etapa do proceso, que supón a presentación dun recurso de amparo ante o Tribunal Constitucional e dun incidente de nulidade ante a sentenza do Tribunal Supremo. Este equipo aceptou o encargo, consideran que para eles é un reto este proceso xudicial, e polo tanto van a dedicarlle esforzos. O Concello terá que pagar ao bufete 26.000 euros máis IVE polos seus servizos. Hai unha cuestión fundamental que está en xogo a viabilidade da lei de costas ou o respeto polos espacio marítimo terrestre, polo medio ambiente, etcétera. Polo tanto, acollen este proceso con interés e con ganas de conseguir levar o gato á auga, non? A decisión do goberno local tivo xa resposta dende a oposición. Pro Partido Popular é inadmisible que se gaste esa contía das arcas públicas para, asegurou Rafa Domínguez, intentar rematar con centos de postos de traballo en Pontevedra. O voceiro e candidato popular convidou o alcalde a facer ese gasto do seu propio peto.